Burela celebrou os actos na honra da Virxe do Carme, de loito polo falecemento da moza da vítima do atropelo múltiple ocorrido o pasado venres no recinto feiral. O pesar que marca as festas patronais deste ano reflíctese mesmo nas tradicionais alfombras florais que a veciñanza elabora con esmero e que este ano dedicou ás festas de exaltación gastronómicas de Galicia e a memoria do artista mindoniense Xosé Vizoso. O presidente da Deputación de Lugo acompañou a alcaldesa de Burela, Carmela López, e os veciños e as veciñas, xunto ao resto de autoridades nos minutos de silencio gardados pola xove. José Tomé trasladoulles as súas condolencias en nome da institución provincial e manifestou o seu desexo dunha pronta recuperación das persoas feridas no accidente. Rematada a misa e cumprindo coa tradición, tivo lugar a procesión nocturna. A patroa dos mariñeiros, a Virxe do Carme e San Xoán Bautista descenderon dende a igrexa parroquial ata o porto sobre os mantos de flores que cobren as rúas, escoltados pola comitiva de autoridades e cidadáns. Freixo.